pechada. Van, nós esperamos no alto do camiño, non tardes. Por que tardará tanto Iván? Iría tan lonxe. Iván! Iván! Bo, seguro que se escondeu para asustarnos. Ou vería unha fantasma, ja, ja, ja. Pablo, tarda moito. Que tal se nos separamos para buscalo? Vale, eu vou por aí e ti vas ao lugar onde o deixamos. Xa verás que susto vou meter que non lle vai quedar ganas de se esconder máis. Que fixo isto? Espera, xa vou.